É perfectamente contrastable o que facía o Partido Socialista e o que eu facía cando estaba na oposición e o que fago cando estou no goberno. Cada un ten o seu estilo de facer oposición. Nos 4 anos anteriores, cando gobernaba o BNG en minoría, nos optamos precisamente por facer o que dicía hai un momento. Dado que non había maiorías absolutas, ser conscientes de que os 5 votos que nos tiñamos daquela no pleno, os 5 concelleiros do Partido Socialista, eran vitais e eran necesarios para que o goberno, que era do BNG, puidese sacar adiante determinadas cuestións. Claro, exixíndolle ao goberno, obviamente, unha labor de diálogo e de consenso, non? E de que se faría nun 90% que quería o goberno municipal, pero nun 10% pois habería que poñer en marcha algunha das iniciativas que o Partido Socialista quería poñer en marcha para poder votar e para poder apoiar, non? Pero tivemos claro desde o principio que a nosos cidadáns nos votaran para facer FENE gobernable e que a nosa responsabilidade como primeiro partido da oposición era esa, era facer FENE gobernable, e dado que non asumíramos o goberno, axudarlle a quen estaba gobernando a poder, en fin, aprobar todas aquelas medidas que entendésemos que se tomaban en beneficio dos cidadáns, non? E así o fixemos, con discrepancias co BNG, evidentemente, con puntos de encontro, con puntos de diferencia, pero, mire, en 4 anos se aprobaron 3 orzamentos municipais, se aprobaron as tasas de todos os anos e se aprobaron determinadas cousas que contaron co consenso do Partido Socialista. O Partido Popular, e eu xa o decía cando estaba na oposición, aqueles anos optou pola política de todo que non, é dicir, nada valía, a todo se votaba que non, e tal, cunha visión que eu non comparto, pero que é lexítima, que quen está na oposición directamente vota que non, se lava as mans, e mire, canto máis se queimo que está gobernando e peor lle vai, mellor que eu esperarei aquí agardadiño hasta que veñan os cidadáns e me voten para cambiar isto, non? Bueno, para min esa política non é unha política que non é moral, desde logo, non? Eu creo, insisto, que por riba de siglas a nos votan, esteamos na oposición ou esteamos no goberno para facer cousas e para ter un traballo constructivo, non un traballo destructivo, non? E, o PP, a verdade é que nestes 2 anos, supoño que tamén aproveitando que o goberno tiña unha certa comodidade para sacar adiante os asuntos, porque éramos 12 concelleiros de 17 no goberno, seguiu instalado nesa política de criticar e votar que non a todo, non? Sin que tampouco se ofertasen alternativas, propostas, o que se nos dixese, mire, nós non queremos isto, pero queremos así, non? Que a nós nos gustaría que fose así, e espero que a partir de agora, que hai máis espacio para a participación de todos os partidos políticos, pois eso poda ser así, podamos escoitar e podamos sumar as aportacións boas que teñan uns e que teñan outros, non? E que se podan sumar as propias do Partido Socialista. Pero, insisto, cada quen ten o seu estilo de facer oposición. A miña non era esa, cando eu estaba na oposición, e desde logo, estando no goberno, o que aspiramos é que a oposición que nos teñamos seña unha oposición tan constructiva como foi a que fixo o Partido Socialista cando estaba nesa responsabilidade. Precisamente agora temos goberno en minoría por parte do Partido Socialista, con todo o traballo e todas as responsabilidades sobre o lombo. Non sei se será moito traballo para todos os concelleiros que ten o goberno local agora mesmo. Penso que son 7, non? Sí, efectivamente. Son 7 concelleiros. Bueno, a ver, eu creo que hai 7 concelleiros e hai moitos funcionarios e moitos traballadores no Concello de Fene, non? Evidentemente, tanto con 7 como con 12, como en calquera concello que vayamos, a dedicación política exixe un compromiso e unha dedicación moi importante, non? Ás veces se banaliza un pouco e, en fin, os concelleiros que están en cada pobo parece que están ali a vivir ben e a rascar a barriga, non? Pero se un realmente coñece de verdad a política municipal, si decide, xa non digo que seña concelleiro, pero si coñece a alguén que seña que é concelleiro, que participa na política local, se dá conta que non é así, non? A política local exixe unha dedicación permanente. Eu creo que hasta cando estás dormido estás co móvil encendido, evidentemente, por si pasa algo, non? E si che requiren para algo, non? Por lo tanto, quen asume o compromiso de ser concelleiro, porque é voluntario, ningún de nós estamos forzados ali, non? Asume tamén a responsabilidade de que en 4 anos sabe o que vai a ser a súa vida, non? E vai a ter unha vida difícil de compatibilizar coa vida privada e vai a ter unha vida na que, ademais do seu traballo, porque en Fene, salvo o alcalde e outro concelleiro, ninguén ten dedicacións exclusivas nin parciais, todos os demais concelleiros teñen, ademais, o seu traballo, non? E a súa xornada laboral. Pois, ademais, esa xornada laboral que teñan nas súas empresas, van a ter que traballar o doble ou o triple no concello, non? Pola mañá, pola tarde, pola noite e cando seña necesario. Bueno, eu creo que os concellos do Partido Socialista o temos clarísimo, o asumimos cando formamos parte da candidatura, cando decidimos presentar esta alternativa aos veciños e veciñas de Fene, e a verdade
é que, sí, estamos traballando a canto máis a máis poder, que estamos todos os días dedicados a elos da mañá á noite, e que realmente pois non hai tregua, non? Pero, en fin, insisto, estamos voluntariamente, nos gusta ademais, e eu creo que incluso, yo comentaba pois, algún xente estes días, o feito de iniciar unha nova etapa no goberno municipal o que serviu foi de revulsivo incluso para que os concelleiros tomasen aínda con máis gañas, con máis dedicación e con máis ímpetu os 2 anos que nos quedan por diante para acelerar o cambio, para facer todavía máis visible e máis real ese programa electoral que comprometimos cos cidadáns no ano 2007 e para chegar ao 2011 ás seguintes eleccións municipais cun cambio en Fene que era tal cual o que se esperaban os veciños cando depositaron o seu voto na urna e cando confiaron no Partido Socialista para facelo realidade. Non é verdade que estou moi satisfeito da dedicación dos concelleiros e bueno, creo que están rendindo todos a un nivel excepcional, non? E cunha dedicación que bueno, que desde logo pois é digna de todo eloxio. Pois, dende logo, estaremos moi pendentes dende Canal 31 de como se suceden os acontecementos en Fene, como vai ese goberno en minoría, supoño que con algunhas dificultades en algún que outro momento, pero bueno, as cousas son así, que lle imos facer. E tamén supoño que tamén igual tamén con máis comodidade traballando, posto que sodes todos do PSOE, todos do mesmo grupo. En todo caso, eu estas cousas non as dramatizo, non? É dicir, eu creo que os gobernos en coalición, os gobernos en minoría son fórmulas. Fórmulas ou medios para conseguir un fin, que é facer realidade un programa electoral e cumplir unha palabra dada aos veciños. A fórmula do goberno de coalición funcionou 2 anos, agora se esgotou, non había máis camiño, iniciamos unha nova fórmula que é o goberno en minoría, pero que non é nin mellor nin peor, é unha fórmula distinta para conseguir o mesmo fin que é facer realidade eso e transformar o pobo, insisto, tal e como nos aspiramos e como nos creemos que é posible facelo antes do ano 2011, non? E nesas estamos, co cal, vamos, tranquilidade absoluta, calma absoluta e dedicación absoluta por parte dos concellos do Partido Socialista que, insisto, están entregadísimos a esta labor. Pois con esa mensaxe, dende logo, nos quedamos. Moitísimas grazas por estar connosco, Iván Puentes, alcalde do Concello de Fene. Moitas gracias, boa tarde. E a todos vostedes, moitas grazas por estar aí tamén, porque senón nosotros non estaríamos aquí falando do cambio que hai agora, dese goberno en minoría no Concello de Fene. Tranquilidade absoluta, xa o dicía o alcalde, non hai ningún tipo de problema, seguirán as cousas en marcha tal e como estaban. Como dicía, moitas grazas por estar aí, saben que nos vemos no día de mañá con máis actualidade, con máis entrevistas e máis protagonistas da nosa comarca con toda esa información que nos traen todos os días en Espacio Abierto, xa saben, aquí en Canal 31. Hasta entonces, pasen un feliz día e adeus.